Ola, que tal? Moi boas tardes, benvidos a Espacio Abierto. Xa saben que estamos de cheo na campaña electoral porque o 1 de marzo, este domingo mesmo xa, temos esa cita coas UNRAS, temos todos os galegos que acudir a votar o que será o vindeiro presidente da Xunta de Galicia pelos vindeiros 4 anos que nos gobernará todo ese tempo. Nesa rola de contactos que estamos facendo en Espacio Abierto, que estamos facendo en Canal 31, por suposto contamos coa presenza da candidata a Xunta de Galicia por parte de Esquerda Unida, a Yolanda Díaz. Moi boas tardes. Boas tardes. Candidata a Xunta de Galicia, dende logo, moitas veces nos falamos de candidatos ao Parlamento, pero non a Xunta, dende logo unha responsabilidade moi importante. Sin dúbida, é un traballo inxente, unha responsabilidade tremenda, que non teño máis que agradecerlle aos meus compañeros e compañeras que me deran toda a confianza para poder facer, neste caso, esta aportación non importante. Sobre todo, destacar que e iso é o interesante, que hai outras formacións políticas e que, a verdade, somos a única formación política que presentamos a unha muller para ser a presidenta da Xunta de Galicia. Desde logo todo un reto, porque yo non sei cando podemos ver unha mujer, sea dun partido, sea de outro, pero gobernando la Xunta de Galicia parece que es algo difícil. Hillary Clinton estuvo aí casi a pasitos de gobernar Estados Unidos, pero bueno, se le resistió. Hai moi poucas mulleres que gobernen países, é certo, e mesmo é unha mágoa, non? Porque tiñamos unha oportunidade en Galicia para ter mudado a lei electoral e, ademais de cambiar a barreira legal e cambiar a proporcionalidade dos deputados e, polo tanto, dos votos, tamén tiñamos a oportunidade de exixir a paridade na lei electoral de Galicia, non? Nin siquiera foron capaces o bipartito de levar adiante esta proposta, por certo que prometeron, por certo que levaban no seu acordo de goberno e que non cumpliron. Una ley electoral que tiene un techo del 5%, se proponía bajarlo al 3%, finalmente pues en 4 años no han sido capaces o no han querido, non sabemos, desde la Xunta de Galicia. Non foron capaces, non quixeron, non? Bueno, non, a verdade é que cando estaban na oposición, no goberno Fraga, cando estaban na oposición o PSDG, PSOE e o Bloque Nacionalista, denunciaban a lei electoral naquele entonces porque dicían que era un traxe a medida de Fraga. O certo é que dese traxe a medida de Fraga se están beneficiando nestes días o Bloque Nacionalista Galego e o PSDG-PSOE. E mesmo volvemos a estar con ese esperpento que vai a ser que o día 1 de marzo podan votar os mortos na diáspora e condicionen o futuro do país esas 300.000 persoas que na diáspora, ás veces sin coñecer a nosa realidade, sin saber que o que está pasando en Galicia, pois van a ter dereito a voto, non? E mentras tanto, impedimos que persoas que traballando no país, que cotizan aquí, que tributan aquí, que son migrantes, podan exercer o seu dereito a voto. E teño que decir que non quixeron porque se quixeron aproveitar de ela, e sobre todo porque cando Esquerda Unida propuxo ante a mesa do Parlamento Galego a reforma da lei electoral completa, antes de ir a protestar ao Parlamento do Hórreo, tivemos unha rolda de contactos con todos os voceiros parlamentarios e mesmo temos que decir e agradecer que o conselleiro da Presidencia, Méndez Romeu, saiu ante os medios de comunicación dicindo que era unha boa proposta e que el pulaba pola reforma da lei electoral nos termos que plantexaba Esquerda Unida. É certo que na semana seguinte automáticamente saiu Touriño desmentindo e impedindo que esa reforma se fixera efectiva. Isto está aí, está nas hemerotecas, foi realmente certo, e mesmo me atrevo a decir máis, incluso que ao mellor o futuro político de Méndez Romeu dende entón, pois quedou bastante lastrado, non? O certo é que unha eiva, non só por Esquerda Unidas, non, porque pasan cousas tan estranas como que os votos que vamos a emitir na provincia da Coruña valgan 2 veces menos que os votos que emitimos na provincia de Lugo. Por lo tanto, hai un principio universal básico que é a igualdade do voto que non se cumple en Galicia, non? Por lo tanto, é unha cuestión de vontade política, se quixeron aproveitar desta realidade e sobre todo porque sabían, e eles tiñan enquisas, que se mudaban ese teito electoral ao 3%, Esquerda Unida xa estaba no Parlamento Galego agora mesmo. Desde logo un handicap
tremendo porque Izquierda Unida realmente donde tiene mayor concentración de voto es desde luego en la provincia da Coruña, sobre todo en nuestra comarca. Sin dúbida, toda a provincia da Coruña, fundamentalmente a nosa comarca, a comarca do entorno de Oleiros, Arteixo, Culleredo, é dicir, pois unha zona importante, non? Claro que sí, pero sobre todo porque a provincia da Coruña ten unha poboación de 1.100.000 habitantes e obviamente son zonas urbanas, é un voto pois quizáis non máis consciente, un voto distinto, non? Pero o impiden, e xa digo, a reforma que propuña a Esquerda Unida non soamente era para beneficiar a Esquerda Unida, senón que era para permitir ou garantir a democracia no noso país, que, repito, non existe. Desde logo, vemos a tres grandes grupos políticos, PP, BNG y también el Partido Socialista gobernando el Parlamento gallego. No así vemos pequeños grupos como sí podemos ver a lo mejor en el Congreso de los Diputados. Sin ir máis lonxe, non? No Parlamento Vasco temos 6 formacións políticas, no catalán 7, no andaluz 6, bueno, esa é a tónica xeral. Teño que dicir unha cousa, non? E é que todas as comunidades autónomas baixaron a barreira legal ao 3%, agás as que están gobernadas nestes intres polo Partido Popular, como son en Murcia e o País Valenciá. E temos que decir que, a verdade é que son gobernadas por partidos de dereita, non? É dicir, que realmente non se entende moi ben, é dicir, cal é o risco, non? A que ten medo o bipartito chamado de esquerdas para que entren outras voces no Parlamento galego, na diversidade, na pluralidade, é un principio constitucional, por certo, pois está a riqueza dun país, non? E ademais así nos sentiremos representados todos e todas. Realmente hai un bipartito, tripartito imperfecto nestes intres en Galicia, non?